O salón de actos do Centro Social de Boiro quedouse pequeno para a presentación da candidatura do Partido Socialista, que estará encabezada polo empresario José Ramón Romero. Un a un todos os integrantes da lista foron desfilando ante a atenta mirada de todos os presentes. Nesta nova etapa, o Partido Socialista boirense apostou por unha total renovación, mantendo nos postos de saída de anteriores etapas a tan só José Luis Ruiz, que irá de número 2. No posto 3, Marcos Fajardo e de 4, María Outeiral. Todos eles falaron da ilusión que teñen no proxecto socialista e na necesidade de conseguir un Boiro mellor. Os socialistas aproveitaron o acto para dar a coñecer tamén algunhas das que serán as liñas mestras do seu programa, baseadas nun eixo central, construir o Boiro do futuro. Entre as propostas máis destacadas figura a construcción dunha cidade deportiva en Barraña, unha estación de autobuses na Boqueira de Anegral e a humanización da rúa principal para tratar de recuperar o protagonismo de antano. Todos sabemos o que somos de Boiro, que a calle comercial e de servicios por excelencia era a calle principal. Vemos que hoxe está prácticamente morta. Pois nós queremos volver a reactivala. Quer dizer, temos un proxecto a largo plazo, pero naturalmente temos un proxecto a corto plazo. Que queremos facer a corto plazo? Bueno, pois de principio limitar os vehículos pesados pola calle principal, vale? O que queremos é limitar na rotonda de Espiñeira unha señalización, vale, para que os vehículos pesados non pasen pola rúa principal. Outra das medidas que queremos facer é o que é o estacionamento por hora gratuita.